Os orzamentos de Vilagarcía para o 2018 sairán adiante sen o apoio de Esquerda Unida e Somos Maioría. Os voceiros das dúas formacións compareceron esta tarde de xeito conxunto para anunciar o seu rexeitamento ás contas presentadas polo Goberno. Acusan o Executivo de falta de transparencia e de negociar únicamente con BNG e o edil non adscrito Miguel Alves. Suman 11 e moi ben feito. Agora, como actores, actrices no seu caso, son moi malos. Porque non nos poden pretender coar que se negociou, que se pactou, que se chegou a acordos con todas as forzas cando o día antes de que nos achegan a documentación que se lle leva meses pedindo, hai un grupo que xa di que os vai aprobar. Traballan con outro grupo municipal e teñen todo o dereito a facelo, ademais, co único concello de Vilagarcía que ten a honra de ser o primeiro que se aplicou ao pacto antitrafugismo, para darlle información antes que os demais, evidentemente, pois chegar a acordos antes que os demais, o cal, insisto, é lícito, poden facelo, pero que o digan abertamente. Para López, a actitude do Goberno foi diferente a que quixeron defender en público. Asegura que o Executivo non quixo ter en conta as súas propostas e que nin sequera concretou partidas para acordos aprobados en pleno. Que as nosas peticións non están tan recollidas como eles estaban insinuando. Mocións que están aprobadas dende agosto de 2015 teñen hoxe todavía unha dudosa aplicación porque o Goberno nin prevé partida orzamentaria nin ten claro como levar adiante. A decisión do Goberno de solicitar unha nova liña de crédito de máis d'1 millón de euros tampouco gustou os voceiros, mais aínda cando, segundo sinalan, existen máis de 4 millóns de euros en executar da partida dedicada aos investimentos dos orzamentos do 2017. Os orzamentos pouco traballados, isto de que levemos cos fondos FEDER de aquí para lá, dun lado para outro, e non se xustifica o investimento, esperemos que non sexa un novo caso dos fondos do programa Luz Salgada, non? A falta de comunicación e transparencia por parte do Executivo e a cerrazón a abordar cuestións como a rebaixa das achegas aos partidos ou a remunicipalización dos servizos son algúns dos motivos que fan que Esquerda Unida e Somos non apoien nin se absteñan na votación do pleno previsto para o venres.